Xunta de Galicia incremento da carga asistencial que, bueno, pues estamos a comentar que empeza a producirse, empeza a notarse, que de momento non pasa de verán atendendo o resto da patoloxía. Por favor, si me podría repetir ese mensaje en castellano de... Ben, para resolver este problema dos autotest que un pode mercar na farmacia e facer no seu domicilio, levamos xa preto dunha semana traballando cos colexios oficiales de farmacéuticos de Galicia e onte mesmo asinábamos un acordo con todos eles para desenvolver un sistema que, por unha banda, permita que as oficinas de farmacia acrediten a validez da proba realizada sobre o test adquirido nesa mesma oficina de farmacia. O farmacéutico comprobará a identidade do cidadano, verificará que toma correctamente a mostra e a procesará introducindo os resultados no rexistro informático que a Consellería de Sanidade ten ahora mesmo, por exemplo, a disposición dos laboratorios de microbioloxía do ámbito privado. En consecuencia, no caso de detectarse un caso positivo, o Sistema Público de Saúde incorporará rapidamente esa información e ese cidadán entrará nos protocolos axeitados. Ben, para resolver este problema dos autotest que un pode mercar na farmacia e facer no seu domicilio, levamos xa preto dunha semana traballando cos colexios oficiales de farmacéuticos de Galicia e onte mesmo asinábamos un acordo con todos eles para desenvolver un sistema que, por unha banda, permita que as oficinas de farmacia acrediten a validez da proba realizada sobre o test adquirido nesa mesma oficina de farmacia. O farmacéutico comprobará a identidade do cidadano, verificará que toma correctamente a mostra e a procesará introducindo os resultados no rexistro informático que a Consellería de Sanidade ten ahora mesmo, por exemplo, a disposición dos laboratorios de microbioloxía do ámbito privado. En consecuencia, no caso de detectarse un caso positivo, o Sistema Público de Saúde incorporará rapidamente esa información e ese cidadán entrará nos protocolos axeitados. Insistindo na mala situación epidemiolóxica que está a pasar Galicia nestes momentos, cos datos xa comentados da doutora Durán, datos que nos levan a tomar as medidas tan importantes que estamos comentando hoxe e que, por suposto, lamentamos e gustaríanos non ter que tomar, especialmente no que refire aos concellos de nivel máximo ou alto, eses 12 concellos en nivel máximo ou 48 en nivel alto, e, por suposto, en calquera concello que haya algún tipo de limitación. Yeah.